coherencia cos recursos fiscales que se recollen logo no conxunto das administracións. Eso polo que respecta aos presupostos xerais de Estado. E polo que respecta a Caixa de Pensións, pois o mesmo, non? É dicir, a ver se as medidas, os decretos e as decisións políticas administrativas e legislativas que vai adoptando o goberno e o Parlamento, etc., todos os organismos do Estado, son coherentes para que o sistema de pensións seña sustentable e teña futuro. Entón, este é o primeiro informe. Hai un decreto de 2022 polo que se establece que con unha periodicidade trianual o AIREF ten que hacer un informe sobre o futuro, a sustentabilidade ou as deficiencias ou as correccións que necesita o sistema de pensións, o sistema público de pensións. Este é o primeiro informe que se publica. Entón estaban todas as plataformas de pensionistas, fundamentalmente, pero tamén o resto dos grupos sociais e partidos políticos pendientes de ver o que decía este informe. E este informe, claro, os detalles podédelo buscar en internet, é moi fácil, é dicir, máis hai que clicar AIREF, informe sustentabilidade sistema pensións, unhas palabras así e xa sale, non? É un informe de 48 páxinas, é dicir, é un rollo de carallo. Pero, en resumen, o que di, o que además din todos os titulares, de todos saliu en todos os medios, por suposto, nos medios tamén en Infolibre, en todas esas revistas de economía que hai e tal, o sustancial é que o sistema público de pensións é perfectamente sustentable, incluso que as expectativas de crecimento sobre a aportación que teña que fazer o Estado do PIB están por debaixo do 15, me parece que era o 15,2 ou 15,4% que se poñía como tope. Estímase que de aquí a 2050 con unha aportación do 14,5% do PIB sería suficiente. Claro, todo isto son expectativas, lóxicamente, que se basan no estudio das situacións económicas dos últimos 3, 4, 5, 6, 7 anos. Lóxicamente, agora, como terrorista ese que tenen os americanos, terrorista económico, terrorista político e terrorista militar que tenen os americanos de presidente do goberno, pois é posible que dentro de 8 ou de 15 días ou dentro dun mes, pois estas estimacións, porque xa sabedes o que está pasando, non? Que están caendo a todas as cotizacións nas bolsas en todo o mundo dunha maneira absolutamente alarmante, non? Entón non se sabe o tipo de recesión que pode producir as medidas económicas nin o que vai durar isto. Pero en todo caso, de cara ao debate que se ven sostendo nos últimos anos sobre a posibilidade ou a probabilidade que moitos pronosticaban de que o sistema público de pensións, a Caixa de Pensións, acabase polo chan, non? Acabase completamente arruinada, é absolutamente falso de acordo con este informe. E é un informe, xa digo, dun organismo oficial no sentido de que é un organismo público, pero que non depende directamente de ningún partido nin de ningunha entidade concreta, aunque sempre se sospeita que está na línea un pouco dos intereses das grandes multinacionales e da banca, e do pensamento neoliberal, pero en calquer caso, aínda con esa limitación, o dictamen que dá é moi favorable ao sistema público de pensión. Despois ponlle, unha serie de obxeccións, que si tal medida hai que corrixirla desta maneira, que outra medida hai que corrixir de outra. Eu falei con Gonzalo e falei tamén ontes con Xavier Pérez da Vila. Xavier vai dar unha charla mañán sobre este tema, que seguramente será moito máis amplia e moito máis concreta e moito máis coñecida que o que poida decir eu. Pero no sustancial,
que isto é un éxito do movimento de pensionistas, non cabe ninguna dúbida. É dicir, tampouco vamos a ser tan tontos de pensar que todo este tipo de informes e todo este tipo de plantexamentos e de análisis que se fan son independentes do movimento de pensionistas. Que pasaría se non existira o movimento de pensionistas? Pois moi probablemente todas as pequenas deficiencias que poñeríanas moito máis grandes e poñeríanas moito máis exageradas. Aquí naide, digamos, está libre dese tipo de presións. Unha das cousas que destaca e que teño aquí recollida é que a maior aportación aos ingresos ven da alza das cotizacións. Este é outro aspecto moi positivo, é dicir, o impacto das medidas de ingresos recollidas na reforma diseñada por Xosé Luís Escrivá, gobernador do Banco de España, ocasiona que a IREF cifre no 0,4% do PIB o impacto promedio do período 2022 ao 2050 do mecanismo de equidade interxeneracional. Bueno, todas estas palabras eu casi non os entendo, pero en todo caso o que sí di, porque depois desenrola un pouco máis, non? Bastante máis, é que na expectativa de 2050, de 2022 a 2050, o ritmo que ven tendo de crecimiento nos últimos anos, o aumento das cotizacións, garante ou respalda con moita forza o sustimento da caixa de pensións. É dicir, que se siguen medrando as cotizacións ao ritmo que venen estes últimos anos, está garantida, a pesar de todos, xa digo, todos os pronósticos catastrofistas que dicen que o envellecemento non sei que non sei que máis e tal. Bueno, pois, con o envellecemento e sin el, o crecimento das cotizacións está sendo o principal respaldo, é dicir, que non hai que botar tanto man dos presupostos xerais do Estado como o que están aportando o aumento das cotizacións. Claro que xa digo, todo isto é un informe da semana pasada e igual a semana que ven pois hai unha crisis económica mundial que todo isto xa non vale nada. Pero eso é o que hai. Xa digo, Xavier Pérez da Vila e Gonzalo están de acordo na impresión que eu modestamente saquei no primeiro momento de que isto verdadeiramente é un aspecto positivo, unha mellora e un avance ou unha consolidación do movimento de pensionistas. Despois, bueno, pois aquí hai moitas máis cifras e moitas máis historias sobre isto, pero non me parece que seña de sacarlo aquí agora. É dicir, hai unha nota de prensa que me pasou Gonzalo, que, bueno, polo menos o último párrafo vou non ler porque tamén é interesante, porque resulta que neste informe do IREF, en principio estábase pensando que iba a ser solamente relativo as pensións, é dicir, a sustentabilidade de caixa de pensións. Aparecen tamén datos, bueno, vou non ler rapidamente a cuarta parte da página. Dice: sorpréndenos e alármanos que nese informe do IREF equipare como retos fundamentais as pensións, os retos fundamentais está entrecomiñado, o cambio climático e os gastos en defensa. As pensións públicas son un dereito recollido no artigo 50 da Constitución, non son un reto. O cambio climático si é un reto que hai que enfrontar con decisión, e o gasto en defensa é un despilfarro que nos leva directamente ao desastre. Non se entende como nun informe sobre pensións o IREF alude ao gasto en defensa, salvo que pretendan ir introducindo na cidadanía a mensaxe de que hai que reducir os gastos sociais e das pensións para dedicar á compra de armas. Claro, isto é obvio, este é outro aspecto da cuestión. É dicir, hoxe en día, con estes datos, con este informe do IREF, vemos que o sistema de pensións é sustentable. Pero claro, evidentemente, se se mete unha navallada dun 10, un 15 ou un 20% para gastarlo en tanques, en avións, en destructores, en armamento, en metralletas, evidentemente o sistema, claro, tamén se vai resentir.
foi como cando Rajoy quitou 64.000 millóns de euros para donarlos aos bancos na crisis de 2008-2012 e despois salen os seus correveidiles dicindo non, que o sistema non é viable, coño, pero si é que non devolveron nada daqueles fondos. Entón, claro, pois non ven a conto aquí sacar que hai que gastar os cartos en armas, salvo que seña, como di a nota que me pasou Gonzalo, de que se pretende ir metendo a xente de maneira solermiña a idea de que, claro, de que igual hai que apretar o cinturón máis para diante porque hai que gastar os cartos en pistolitas, non? En fin, con respecto ao informe do AIREF non vou dicir nada máis por non alargarme. O que dixen antes, se o queredes ver con máis calma, está con todo o detalle en internet. Outra nota que me pasou Gonzalo titúlase así: a lei Mordaza agora tamén contra os pensionistas. Non lles dá vergoña? A delegación do Goberno de Madrid abriu, este é un escrito da Unión de Pensionistas, como se chama? Da Unidade de Acción das Plataformas de Pensionistas. A delegación do Goberno de Madrid abriu expediente sancionador con multa de 1.200 euros a un compañeiro do movemento pensionista. O motivo? Este compañeiro foi unha das dúas persoas que comunicaron á mesma delegación do Goberno en cumprimento da normativa vixente a convocatoria de unha concentración que se celebrou en Madrid. Tampouco houbo detidos nin identificados por estes feitos. Antes decía, non houbo ningunha denuncia, e tampouco houbo detidos nin identificados por estes supostos feitos. Así pois, entendemos que esa sanción administrativa, 10 meses despois dunha manifestación legalmente convocada e sen incidentes, é sinxelamente un castigo colectivo cara a todo o movemento pensionistas, utilizando unha lei represiva para tentar afogar a súa voz. Pero non é o único caso de pensionistas sancionados pola lei Mordaza. Tamén foron sancionadas o ano pasado dúas compañeras de Alcalá de Henares nunha concentración pensionista de Os Luns ao Sol por exhibir unha pancarta denunciando o xenocidio contra o pobo palestino. Parece que non foi do agrado da policía de Quenda, que tentou reprimir ese acto. Outra arbitrariedade máis que se suma a longa lista de miles de multas sen máis probas que a versión policial. Os movementos cidadáns, as protestas da xente traballadora e agora tamén as persoas pensionistas son o obxectivo da lei Mordaza, que este 30 de marzo cumpre 10 anos. Din que o prometido é débeda. As promesas da derrogación da lei Mordaza feitas en campaña electoral polos dous socios do actual goberno, tanto PSOE como Sumar, son parte dunha débeda que o actual goberno, que se di progresista, teñen cos seus votantes, pero tamén coas xentes traballadoras, pensionistas e o conxunto da cidadanía. Bueno, non me estendo máis con o tema da lei Mordaza. Solamente lle vou dedicar 2 palabras a un tema de actualidade, pero nada máis que para resaltar o que é, digamos, se me permitides, a miña opinión personal e a miña experiencia profesional tamén. É o caso Sargadelos. O caso Sargadelos xa sabedes que está dando lugar a moitas polémicas. Eu non me vou estender en ninguna desas polémicas. Solamente quería suliñar que se está dando moi pouca relevancia, moi pouco protagonismo ao problema que, desde o meu punto de vista, e que entendo eu que sería o punto de vista dos traballadores e das traballadoras, non só das empresas, senón de outras empresas, o problema da saúde. O problema da saúde. É dicir, hai 2 mulleres que se diagnosticaron de silicose. Despois de 40 anos que leva a fase actual desta empresa. Aquí todo o mundo está falando de si pecha, de si non pecha, de si tal, de si cual, de si as inspeccións son desta maneira ou son da outra. Eu digo que hai 2 mulleres afectadas de silicosis. Non me vou estender nesto, pero permitídeme que diga que eu vin morrer a moitos enfermos de silicosis, porque traballei 5 anos no Instituto de Silicosis de Oviedo, onde fui un primeiro MIR, despois adxunto, en fin. Entón, claro, é dicir, é un tema, desde o punto de vista de saúde laboral, moi grave, moi serio,
porque se además se estende a idea de que non hai que preocuparse moito da saúde laboral, o que hai que preocuparse é dos postos de traballo, das empresas. É dicir, se a prioridade non está centrada na saúde dos traballadores, se a atención dos medios de comunicación, dos partidos políticos e dos sindicatos non está centrada na saúde dos traballadores, en que está centrada? Digo perdonade esta opinión casi personal, é dicir, pero é que non vexo que se fale deso prácticamente, nin das inspeccións que se fixeron ou se deixaron de facer nos últimos 20 anos. A silicosa se necesita para desarrollarse como mínimo neste tipo de traballos 10, 12, 15, 20 anos. É dicir, hai algúns traballos nos que pode desarrollarse en meses, pero iso é moi raro hoxe en día. Entón, pois chamar a atención desto, non? Porque bueno, parece que é un tema que casi non nos vai afectar aos pensionistas agora, das condicións de traballo, pero sí a clase pensionista considerada en conxunto, é dicir, aos nosos fillos, aos nosos familiares, aos que seus fillos ou familiares pois esteñan traballando neste momento, e eu quero deixar ese tema aí, é dicir, por encima de todo, centrar o foco, centrar a visión na saúde das clases traballadoras, na saúde nas condicións de traballo, neste sector e en outros. É dicir, hai poucos días morreron 5 mineros en Degaña, coño, a estas alturas, por unha explosión de grisú, coño, pero estamos no 2025. Se hai 50.000 técnicos para detectar a presencia do grisú, antes era como un paxariño, se o paxariño morría era que había grisú no ambiente da mina, non? Hoxe en día morren 5, entonces estánse 5 persoas, outros feridos que están algúns moi graves, e entón resulta, bueno, pois que eso é unha novedad, e dicen algúns dirixentes políticos e sindicais, vamos a ser inflexibles na aplicación. Como vamos a ser inflexibles, macho? O mes pasado, onde estabas? Que me contas ti a min de que vas a ser non sei que? Igual que un pouco, pois isto, non? É dicir, o xerente de Sargadelos di que lle están facendo a vida imposible, que o están perseguindo. Vamos a ver, home, que nos últimos 20 anos, que normas de prevención de enfermedades se aplicaron aí? Eso é o que hai que discutir. É dicir, a cantas persoas das que hasta agora non presentaron esta enfermedade a van presentar no futuro? Eso ten moito que ver ca saúde dos pensionistas, por eso me tomo a liberdade de sacarlo aquí. Moitas gracias, nada máis. Lo que decimos sempre, as pensións e servicios públicos, goberne quen goberne, deféndense.